para. Ría contaminada, no pasa nada. Ría contaminada, no pasa nada. Pero acá perjudican a la gente que trabaja, nada más. Delincuentes. Cada un ten que defender os seus dereitos. Esa é a única forma que ten. A mí no me gusta hacer esto. Pido perdón a todo el mundo. Pido perdón. Esperamos retirarnos dentro de un poco. Mismo que metisteis a Bastida en la cárcel de Ferrol, meterme a mí también, cuando queráis. Que nos metan a todos. Que nos metan a todos. Nos levamos 4 meses sin comer. 4 meses sin comer. Así que ahora sin comer. 4 meses sin comer. Que me deben parir. Yo soy Manuel Cao Prado, soy el patrón mayor de la Cofradía de Pescadores de La Coruña. Bueno, a nosa reivindicación é que a Conselleira de Pesca, Carmen Gallego, se sente co colectivo de mariscadores da Coruña para negociar un plan de traballo non existente nestes momentos e mirar de eliminar a contaminación que temos ahora mesmo na ría. Vamos a ver, agora mesmo a calidade da auga está catalogada como zona C. Na zona C non se pode extraer marisco para comercializar no mercado. Por lo tanto, os bancos marisqueiros da nosa ría están todos fechados. Pedimos a Conselleira de Pesca que mirara o tema da contaminación cos ayuntamientos e co medio ambiente, pero aquí, polo que vemos, ninguén quere facer nada, ninguén se senta a falar con nós, ninguén nos trae unha solución. Entón, por lo tanto, temos que sairnos á calle e pedila, e buscala, e se fai falta que as nosas más salvar a propia ría, que é do que vivimos e do que temos que traballar diariamente, igual que o compañeiro que está traballando noutra ría de Galicia. Esta xuntanza foi ca subdirectora de Recursos Mariños en Santiago. A conclusión foi que o convenio que xa nos presentaron no seu día para os meses de enero, febrero, marzo e abril, que era o que había, que non se iba a modificar. Un convenio que nos no seu día rechazamos porque as condicións que recollía o convenio non incluía todas as embarcacións, non incluía todos os días de traballo que tiñamos previstos no plan de explotación marisqueiro e non recollía o convenio de 6 meses como se está asinando as outras cofradías de Galicia. Deuse unha reunión ca Conselleira, non tivemos contestación ninguna. Nunha nota de prensa leímos que a Consellería de Pesca quería que o colectivo de mariscadores da Coruña se sentara cos 3 grandes sindicatos e ca Consellería de Pesca. Desde a Cofradía de Pescadores xuntámonos cos 3 sindicatos, Comisións Obreiras, UGT e CIGA. Efectivamente estamos os 3 de acordo máis a Cofradía, sentarnos ca Consellería e falar do convenio dos mariscadores da ría neste momento. Non tivemos ningunha notificación dela, non contestación ningún tipo, e polo tanto a espera de que sente e berralle que estamos aquí esperando que veña.